É dicir, si nos sentimos tristes está ben, ¿no? Está igual de bien que sentirte alegre e hai que saber tratar todos esos sentimientos. É que un neno pode sentirse pequeno, distinto ou incluso atrapado, pero iso non significa que non teña valor nin capacidade. Y bueno, esto al final es un poco lo que le pasaba, ¿no? A lo que cuenta el cuento, ¿no? Esta identidad que queda marcada, ¿no? Y que al final te hace sentir una creencia negativa sobre ti. Achegouse un paso, a pombiña famenta, cun ollo no prato e outros dous na vesta. Come, meu paxaro, que a min non me presta. Hai unha pomba negra no pico do faiado, encerrouse soiña ela por mor dun caxato. Mancouse á esquerda e esqueceu o soñado, ficou días con pena sen saber amañalo. Moitas gracias por apoiarnos. Bueno, moitas gracias a todos e todas por vir a nosa presentación do proxecto de Pomba, a que non era. Bueno, este evento esperamos que dure unha hora e cuarto, e aquí pois teremos as artistas que fixeron o libro, acompáñanos dúas psicólogas que están especializadas en trauma, en nenos, que nos falarán de todo como todo isto afecta ao libro. Faremos unha pequena actuación donde Lucía recitará o poema e o acompañarei na guitarra. Pero antes de todo eso, tócame a min explicar por que non hai libros aquí disponibles, como chegamos a esta idea, non? Porque creo que a máis de un e unha lles pareceu raro, confuso, que decidísemos optar por a financiación colectiva. A razón de eso, creo que primeiro teño que explicar que, en xeral, cuando, bueno, como é de esperar, se queremos facer unha obra cultural, debemos ter un capital para poder acometela. Bastante a menudo quen ten ese capital non son os artistas ou as artistas. Creo que os que tedes fillos aquí nunca lles dixesteis: "Oye, faite artista que vas a ganar un montón de pasta e decidir tú que vas a facer", non? Normalmente dependemos de outros axentes que nos paguen para o que les máis das veces deciden facer, non? Si pensamos nas películas, por exemplo, ao final vamos e só vemos adaptación, segundas partes, todo eso. Porque é o que queremos? Non, porque é o que é sinxelo de facer. Nos libros, nos, por exemplo, decidimos buscar unha editorial que nos fose a preparar a nosa obra. Solo hai unha que en Galicia faiga este tipo de obras en galego e son todas traduccións. Entonces non nos quedou outra que pedir a vosa axuda, xa que estades aquí, pois moitas gracias por dárnola e por a vosa atención. Que é a financiación colectiva? Pois aquí o que decidimos foi que necesitamos unha cantidad de diñeiro mínimo para poder imprimir os libros. Vos podedes aportar e cando cheguemos a esa cantidade mínima recibiredes o libro na casa, según o que aportedes, incluso aparecerá o voso nome nos agradecementos, recibiredelo adicado, bueno, todo. No caso de que quizáis non seña suficientemente interesante ou non consigamos darvolo a entender a suficiente xente como para apoiarnos, o libro seguramente non se pode facer, pero devolvemos vos os cartos, así que ao final tampouco é tan grave. Bueno, pois con isto xa fora, creo que dixen todo o que tiña que dicir. Pido vos un forte aplauso para as artistas que son Andrea e Lucía. Pobre pomba aquela que alí pasara un ano, dedicada á espera do momento exacto no que abren unha fiestra ou deixan un burato. Moitas gracias por apoiarnos. Pois aquí temos por unha banda a Lucía Ferro, ela estudiou enfermería, traballou diso unha temporada, logo decidiu que se lle daba moito mellor ser artista. Leva 3 libros publicados, además de ter un blog, de haber feito varios artigos para diferentes medios, miembra de amariña.gal, un colectivo da zona, e ademais colabora habitualmente con a Asociación de Saúde Mental da Mariña. Por outro lado, temos a ilustradora, Andrea Lombardía, que é unha diseñadora gráfica consciente, ten ilustrados varios libros de texto, ilustrados libros para nenos, para adultos, todo o que hai entre medias. Ten varios murais públicos en colexios, en diferentes plazas, fai ilustracións como a dos indianos, a da verbena galega de antes de Lugo, e ademais organiza eventos como este. Así que moitas gracias, Andrea, por organizar. Tamén xestionou para teremos unhos doces e unhos cafés para despois. E non me quero olvidar, antes de empezar con as preguntas, que a quen se decida quedar hasta o final, tamén fixemos unhas pequenas postais que vos darán as autoras, bueno, con imaxes do libro, e tamén, bueno, pois con unha pequena axuda de se queredes participar, pois tamén o podedes consultar aí. Non damos puntadas sen fío. Bueno, Lucía, contanos, xa que eres un pouco a iniciadora do proxecto, xa que contamos como se financia todo isto, o que é importante é de que se trata, que é o que estamos aquí a propoñer a toda esta boa xente. Vale. Bueno, antes Sí. Antes de nada, gracias vos a todos que veñades para poder contarvos as cousas. O proxecto da Pomba é un conto que pretende, empregando a metáfora de varios animais e así personaxes singulares, poder tratar o tema das consecuencias de sufrir abusos ou acoso, non? É un pouco tamén facelo de xeito de que non só falas das consecuencias, sino tamén de que alternativa hai para darlle unha solución. E como é un tema moi complicado incluso para a xente adulta, pois este conto é precisamente a ferramenta ideal para poder contarllo aos máis pequenos, que igual son quenes o están a sufrir, e ter eso, palabras e métodos para poder tratar a conversación sin quedarnos bloqueados, como é, pois, natural que nos pase. Entonces, toda esta idea que tes sobre o proxecto en sí, sobre como se vai usar e pa que sirve, foi así como deche coa historia? Estabas pensando: "Ui, a ver se consigo que". No, a ver, a decir verdad, cando escribín este, o sea, non escribín sendo un conto, escribín sendo un poema que, como a maior parte dos poemas que escribo foi ás 2 ou 3 da mañá, pois un pouco porque me saliu así, reflexionando sobre como eu partín de personalmente de situacións complexas e ao final, pois, con certa axuda e demais, conseguín seguir adiante e superar a situación, no? Pero logo isto foi un poema que decidín facer nun vídeo, e saquei así como que saca por traballo. Pero escoitei a moitas persoas dicirme que lles chegara moi, moi fondo e que eu pensando que era un poemiña de animalicos cookies, pois que, sí, que en verdad que decía moito, non? E foi de aí que coincidiu que atopei os traballos de Andrea polo medio e dixen eu: aquí hai algo, hai que". Bueno, vamos logo a preguntar a Andrea. Que che fixo entonces a aceptar esta proposta, no? Dame micro. Como chegasteis a? Bueno, ahora seguro que Iván, que está aí sentado, está dicindo: "No, eu levo un 10% de esto, que eu fui que nos presentei e todo". A ver, eu viña de facer ilustracións infantiles, pero que digamos que sempre representaba aquilo que decía o texto. Por exemplo, pois, Lucas lee un libro. Eu o que tiña que facer era un neno que leía un libro. Decide tú como vistes o neno, decide tú como pos o neno, etc. Pero ao final era un neno que leía un libro, non? Eu viña dese tipo de ilustración. E cando falei con Lucía, bueno, Lucía contactou comigo, enséñame o poema e digo: "Hostia, esto, o sea, pa, Como lo digo, para dibujar isto xa non é só Lucas le un libro, hai algo moito máis profundo que hai que aquí ilustrar. Hai unha serie de sensacións, de sentimientos que hai que ilustrar. Entón, para min era un reto, era un reto. Entonces gustan os retos e digo, a ver que sale de aquí, ¿no? E además, o tipo de estética que ten este libro é unha estética, digamos, como un pouco oscura. Eu viña acostumbrada a facer, pois como moitas veces son libros infantiles, estamos acostumbrados a ter moito color, colores moi vivos, todo é alegría, parece que se trata un pouco o tema da tristeza, o tema de sentirte solo, dicir, outras como dicen as psicólogas, outras sensaciones, outros sentimientos que non estamos acostumbrados a tratar, pero que temos, o sea, temos todo el derecho del mundo a sentirlo. É dicir, si nos sentimos tristes está ben, ¿no? Está igual de bien que sentirte alegre e hai que saber tratar todos esos sentimientos. Entonces, que seña un pouco, bueno, todo este trasfondo e a estética un pelín oscura atraíame un montón. Porque isto é algo que tú xa levabas tempo reflexión, bueno, que reflexionas na tua vida de, pois, sea, pois, expresar outro tipo de sentimientos, pensar como se siente a xente nestas situacións de acoso, de bullying, como pode reflejarse a ti, é algo que tú xa viñas dándolle voltas ou a raíz de poñerte con este proxecto empezache a? No, eu creo que este tipo de temas non los tratas hasta que non che toca a alguén cercano ou que non lo hayas vivido tú. É dicir, eu non sufrín acoso escolar, entonces non é algo que pase por a miña cabeza. Sin embargo, teño sobriños e a veces, pois, vas nel coche con eles e vas falando e sí que en algún momento dices tú: "Jo, espero que non lle teña pasando algo malo, no? Espero que naide lle teña facendo sentir mal ou que eles non fagan sentir mal a outras personas, no?" E aí sí que empezas a reflexionar. Pero antes de conocer este libro, por decirlo así, ou conocer a Lucía e empezar a tratar este tema, como moito esos pequenos momentos no coche, cando levo meus sobriños ao cole, que dices tú: "Jo, non quero que lles pase isto", no? Pero hasta o momento non é algo habitual que pasara por a miña mente, vamos. E no teu caso, Lucía, cual é a túa experiencia con este tipo de situaciones de sea acoso, bullying, tal, tal, tal? Agárrate que Eu saquei un doctorado. No, En la escuela de la o sea, calle. Bueno, eu no colexio nunca souben facer amigos. Como alguén lle ten que tocar ser o último a recibir, pois aunque había outra xente que, pois, tamén recibía acoso e demais, ao final, además era unha clase pequena, entonces como que os que recibían acoso viron que se me acosaban a min, pois recibían eles menos, e eu basicamente primaria inteira paseina bastante soliña, apartábame, non sabía tampouco como achegarme a outros nenos, non sabía moi ben tampouco como preguntarlle aos adultos como facelo, e as explicacións que recibía non me servían demasiado, entonces basicamente asumín que esa era a dinámica que había no colexio e fun tirando hasta o instituto, que aí, pois, aunque sí que, pois, as dinámicas que había eran diferentes, aunque tuve que seguir, pois, aprendendo como evitar certas situacións, pero xa era diferente, non? Pero que foi a etapa máis infantil sí que foi dura. Moitos exemplos de todo tipo, desde eso, de que che non queiran xogar contigo, de que te persiga toda a clase polo colegio, cousas así. Entón, quero dicir, eu sei moi ben de que vai o asunto por experiencia, como dis ti, a mí non me quedou outra que pensar nelo. Moi ben. Bueno, creo que xa está. Primeira parte. Primeira parte lista. E vendo que tamén hai algún neno e tal, podemos ir ao que é o recitado. E logo xa veñen as persoas que saben disto. Moi ben. Moitas gracias por apoiarnos. Bueno, o poema originalmente titulábase A Pombiña Negra, pero despois de traballar moito no imaginario do conto, o conto será Pomba, a que non era. E veredes por que ten ese título. Hai unha pomba negra no pico do faiado, encerrouse soiña ela por mor dun caxato. Mancouse á esquerda e esqueceu o soñado, ficou días con pena sen saber a mañá. Acendeu unha vela e rezoulle aos santos, que triste a pomba aquela co corazón cegado, sen ver o ceo nin a terra, só paredes e tellado. Afeita a estar presa, secóuselle o pranto, ninguén podía vela sentada nun recanto. Pobre a pomba aquela que alí pasara un ano, adicada á espera do momento exacto no que abren unha fiestra ou deixan un burato. Ata que nunha hora da sexta chegou a nena co gato e a pomba pensou: "Mer, o silencio era grato." Achegouse a pomba á beira, co felino ollando. "Que lle pasa a esta, que eu só estou mirando?" Entón a rapaza senta e, alongando o brazo, ofrécelle a tea. Trátase dun beberizo branco co cheirume da polenta. Achegouse un paso, a pombiña famenta, cun ollo no prato e outros dous na besta. "Come, meu paxaro, que a min non me presta. O meu bandullo está farto e a papa pouco espesa." Entre un e outro bocado, acercouse o gato a ela, cun paso moderado, agachando a cabeza. Gustoulle o xesto tanto á pombiña veda que se subiu ao alto das costas daquela fera e, segundo ían baixando polas escaleiras, agasallounos cun canto que de pomba non era, pois o pico era alaranxado e no peito tiña a primavera. Era un merlo despistado, como é esta poeta. Trátase dun relato sen xeito nin maneira, que tanto é falso como ten a certeza. Bueno, para facer este evento, pois, máis atractivo, por decirlo así, e para poder ofrecervos algo máis que non só o libro, que o libro ten moito trasfondo, queríamos traer a personas que realmente saben falar desto. Lucía pode falar do acoso desde o seu punto de vista, como recibilo, o sea, como o recibiu, e a súa experiencia personal, pero hai xente que realmente está preparada para axudarnos si temos estes problemas. Ben seña xa de adultos que temos como, pois, os traumas da infancia, a ver que podemos facer, ou cando estamos a recibir acoso, cando queremos saber como tratar aos nosos fillos, como queremos, o sea, decir, como padres ou como profesores, gustaríanos saber como podemos axudar, ¿no? Entonces, para eso trouxemos a Iria, que Iria é psicóloga infantil, traballa en Tangram e de Cervo. Entonces, Iria vai nos contar un pouco sobre o seu traballo, vamos facerlle unhas preguntas, e despois pasamos a Silvia, que xa trata o trauma desde que xa está instaurado dentro, ¿no? Entonces, Iria, porfa, como chegan os nenos á túa consulta ante esta problemática? Ui, temos os micros nosotras todos. Bueno, hola, en primeiro lugar, moitas gracias por invitarme a este proxecto tan bonito e contar comigo para aportar un pouco da miña experiencia profesional. Como dixo ora Andrea, eu traballo en Tangram e traballo principalmente con nenos con neurodiverxencias, é dicir, con nenos con autismo ou hiperactividade, por exemplo. Entón, moitas veces os nenos non chegan á consulta ou a maioría das veces dicindo "estanme acosando", senón que chegan dicindo cousas como "pois rinse de min", "é que naide me elixe como parella na clase de educación física", "non me preguntan si estou ben cando me fago dano no recreo e non entendo por qué", ou "eu son tonto e que son inútil". Chegan dicindo moitas veces este tipo de cousas. Bótanse a culpa a eles mismos e, ademais, con nenos con esta problemática, outras veces nin siquiera saben expresar o que lles pasa porque non teñen as ferramentas. Moi bien. O sea, bien no sentido de non che van decir "estou sendo acosado". Chego por outro motivo, igual os padres detectan outro motivo e dicen: "A ver, o meu fillo, pois, necesita axuda, no? Vamos a ver que nos pode axudar", e detrás de todo eso sale o acoso, por exemplo. En que consiste exactamente o acoso escolar? Bueno, como antes ben dixo Lucía, non? O acoso escolar non empeza de 0 a 100. Moitas veces empeza, pois, por comentarios que pasan desapercibidos, ou ignorar a eses nenos no recreo, non facerlles caso, pasar deles, non? Hasta que a situación escala a niveles máis graves, como xa poden ser roubarlles material ou comida, ameazas ou agresións verbais e físicas, que xa sería o máis grave, non? E hai que entender tamén que o acoso non se trata nada máis de o acosador e o acosado, senón que tamén hai axentes moi importantes que están aí participando, como son os espectadores do acoso, que moitas veces non actúan por medo tamén, non? E a todo isto súmaselle que actualmente isto non pasa nada máis que na escola, senón que agora están as redes sociais, están os móbiles, os ordenadores, entonces os nenos non atopan un verdadeiro refuxio tampouco na casa, non? Entón, cando un neno entra nese círculo, o risco emocional dispárase. Entonces aparece a ansiedade, o medo, non queren ir ao cole, problemas de sono, rabia acumulada ou moito silencio, non? E isto encaixa coa imaxe da pomba que aparece no libro tamén, que é unha criatura que non fixo nada malo, pero que por ser diferente ou por ter despistes queda nun lugar no que non se sente segura. Sí, moi buena referencia. Porque, bueno, moitos dos que estades aquí non vistis nada do libro, solo vedes algunhas imágenes que vamos proyectando aí, e o libro arranca nun momento de donde xa se fixo unha herida, é dicir, previo. Esa herida pode ser cualquier cousa, neste caso estamos falando dun acoso escolar porque é o que Lucía viviu, é o que Lucía escribiu, e por eso estamos aquí, no? Pero o libro é dicir, hai un momento en que hai unha paloma ou hai algo, un páxaro que está herido e a ver que pode pasar, é dicir, como podemos axudarlle a salir un pouco desa oscuridade, no? Iria, diariamente con que te, o sea, con que nenos, bueno, con que te atopas diariamente na consulta, que nenos teñen máis dificultades? Eu, como dixen antes, traballo con nenos con neurodiverxencias e estes sí que sufren unha vulnerabilidade maior. E iso é unha realidade na consulta. Entón, por que pasa isto? Pois porque moitas veces interpretan as normas sociais de forma diferente, teñen ritmos diferentes, reaccionan dun xeito máis intenso ou poden ter intereses que o grupo grande non comparte, non? Entón, o que é diferente no contexto escolar ás veces faise máis visible. Entón, a pomba do libro destaca pola súa cor ou polos seus despistes. Estes nenos destacan pola súa forma de ser. E se non hai educación emocional na escola nin no grupo, isto convírteos nun obxectivo fácil. Entón, que é o que vexo na práctica? Pois vexo, por exemplo, nenos con autismo ridiculizados ou obrigados a facer cousas que non queren para rirse deles, nenos con hiperactividade que lles chaman pesados, nenos moi sensibles que les tratan como dramáticos ou nenos con dificultades de aprendizaxe como a dislexia que teñen que soportar burlas dos seus compañeiros por non ler como os demais. E o máis duro é que moitos deles non contan nada, e isto descóbrese cando xa o acoso está moi instaurado, porque pensan que é culpa súa ou por medo a contalo, ou porque, como dixen antes, non teñen as ferramentas nin para decir o que está pasando. E digamos que para ti, bueno, como profesional, que é o máis importante a hora de intervenir? Que ferramentas existen? É dicir, nosotros como, bueno, pues como futuros padres ou padres. Personas que estamos cerca, que é o que, bueno, que ferramentas están a nosa man. Vale, aquí é onde máis hai que insistir, e isto é que un neno non pode nin debe xestionar isto solo, non? O acompañamento tanto da familia, do centro educativo ou dos profesionais é a clave. E isto que significa? Significa, en primeiro lugar, axudarlles a identificar o que pasa, non? Acompañar e darlle nome e contexto ao acoso. Debemos intervenir desde o inicio, non esperar a que a situación sexa tan grande que o dano xa sexa irreversible. En segundo lugar, hai que traballar a autoestima nestes nenos, porque o acoso afecta directamente á visión que teñen deles mesmos. E un neno acompañado recupera antes e recupera mellor. En terceiro lugar, evitar o aislamiento, o illamento, porque tenden a agocharse emocionalmente. En cuarto lugar, guiar ás familias para que actúen con seguridade. As familias teñen dereito a pedir intervención inmediata e non hai que aceptar o dito de que se escoita sempre de que son cousas de nenos, porque realmente non o son. Por último, traballar a regulación emocional. Entón, que ferramentas reais existen? Aquí quería facer unha alusión ao protocolo de acoso escolar da Xunta de Galicia, que este debe aplicarse cando xa se atopan indicios, non cando xa a situación sexa demasiado grave. Entón, os centros deben o aplicar ante a mínima sospeita de acoso. Entón, quería facer un resumen do que significa ou dos pasos que se seguen neste protocolo, non? Entonces, primeiro é a detección, debemos estar atentos ante calquera alarma do neno, por exemplo, se de repente non quere ir á escola, se se queixa de dores de estómago ou de cabeza repentinamente, baixa as notas, aparecen explosións de ira que antes non había na casa, etc. O seguinte paso é abrir o protocolo, aí trátase de entrevistas, rexistros e valoración do caso, e a comunicación ás familias, que debe ser inmediata, e existen medidas de protección inmediatas como son a supervisión, separar aos nenos dos acosadores, os cambios de aula ou as vigilancias pois en pasillos, por exemplo, non? Tamén é moi importante que hai que concienciar aos nenos de que isto trátase de pedir axuda, non de ser un chivato, que moitas veces isto confunde, non? E por último, en canto á intervención e seguimento, pois eu creo que hai que traballar a convivencia, habilidades sociais, reparación do dano e apoio emocional pois continuado no tempo. É dicir, se eu, por exemplo, teño un neno e vexo esos síntomas, eu aparte de decir, pois, podo falar con o colegio e eles poñerían, existe un protocolo polo menos na Xunta de Galicia, non sabemos. Existen casi todas, eu creo que en todas as comunidades. Vale. Pero eu refiro ao da Xunta porque como estamos en Galicia, pois Sí, bueno, referime a ese, pero sí existen todas. Vale, é dicir, de parte do colegio ou de parte da Xunta temos ese protocolo. E tú que dificultades encontras en canto á aplicación deste protocolo? O problema que vexo é que moitas veces o protocolo non se activa a tempo, sobre todo en nenos neurodiverxentes, non? Porque pasan máis desapercibidos ou porque non expresan o malestar. Nestes casos, entonces, tamén é moi importante a axuda profesional. Non esperemos a pedila ata que a situación sexa demasiado grande para pedir axuda. E quería facer un chamamento aos centros escolares, porque a prevención neste tema é fundamental, entón nos centros debería de haber programas de educación emocional e habilidades sociais, para que isto pues, non sexa tan grande, non, ao final. Bueno, iba a decir que eso, que ao final o que tamén tratamos de facer con este tipo de evento e con o libro de Lucía é justamente si tú falas previamente con os nenos na casa, si falas destos temas como falamos de que non sei quen era que mo decía, non sei se era Belén, creo que era Belén, estes días falando con ela, decíame, a que aos nenos lles decimos, non te subas no coche con calquera, non collas comida de que che den un desconocido, non te vayas con un desconocido, eso decímolo, pero igual non decimos tanto ou non sabemos como facer o de, oye, que non se metan con naide, oye, si ves que se mete con alguén, dimo, ou hai que respetar os... Bueno, non sei exactamente como enfocarlo porque de momento non me tocou, pero que hai cousas que temos como máis normalizadas, falar con os nosos fillos ou con a xente de cerca, e igual desto non. Con as redes sociales, como comentache, o móvil e todo isto incrementas un montón. Entón, bueno, saber que existe o protocolo, saber que a maneira de evitar tamén todo isto é como concienciando e falando delo, non? E agora doulle paso a Lucía. Moitas gracias, Iria, e gracias por vir e por participar, e que veu hoy desde Cervo. Doulle paso a Lucía, que Que la preguntará a Silvia. Silvia, como dixo antes Andrea, é especializada en trauma, tamén foi enfermeira como a min. E aunque traballa moito con adultos, tamén traballa con adolescentes porque bueno, en especial tenen moitas veces como causa o bullying como causa dos seus traumas, non? Entón está aquí para axudarnos un pouco a entender que podemos facer unha vez que pois ese acoso se deu, pois como dicía antes Iria, que ás veces se detecta tarde, vale, pois que podemos facer para solucionar esas feridas que xa están aí. Entón, a primeira pregunta que che quería facer era un pouco exactamente cales son as consecuencias que ao longo da vida pode un sufrir ao experimentar ese acoso escolar que non foi atendido. Bueno, antes de nada querría agradeceros a vosotras dos la oportunidad de estar aquí hablando de un tema que me parece fundamental. Siento mucho no poder falar porque va a costarme muy caro, entonces no voy a poder explicarme de la manera que yo querría, así que me disculpo de antemano, pero voy a tener que seguir hablando en castellano. Hubiera intentado, pero vamos, ser imposible. Non te preocupes. Non hai ningún problema, cada unha Perfecto. O sea, uno que entendemos donde estamos. Ao final. Genial. Xa nos falas do tema interesante. Efectivamente. Bueno, después de esta pequeña introducción y de ese agradecimiento, sobre todo tener en cuenta lo importante que es encontrar espacios en los que podamos hablar de algo de tanta relevancia, pero no solo en el ámbito de la salud mental infantil, sino de los adultos, ¿no? Y desde esa parte, la respuesta que yo te daría sobre todo es que hay una profunda afectación de la identidad del individuo, es decir, cambia por completo la idea de quiénes somos o quiénes hubiéramos podido ser en potencia, ¿no? Y ahí la evidencia nos lo deja muy claro. Hay varios estudios longitudinales, que son esos estudios que van haciendo un seguimiento de la población a estudio a lo largo de muchos años. En concreto hay un par de estudios británicos que hicieron un seguimiento de 50 años en poblaciones de individuos que habían sufrido acoso, bueno, el bullying que ellos llaman, y son concluyentes en que los efectos se mantienen décadas después, ¿no? Efectos que al final en el adulto suponen mayores tasas de ansiedad, depresión, ideación suicida, también aislamiento social, problemas en la relación. Cualquier adulto que haya sufrido acoso escolar en la infancia nos va a contar que tiene distintos o que ha sufrido distintos efectos en varios ámbitos, ¿no? A nivel emocional va a haber una profunda sensación de inseguridad, un miedo al rechazo tremendo, una vergüenza, una dificultad muy grande para confiar y una necesidad de estar como teniendo que nunca nada es suficiente, ¿no? Es una sensación de falta de pertenencia en la que nunca paramos de tener esa sensación de que qué más tengo que hacer, ¿no? Desde un punto de vista relacional, en lo vincular, al final el acoso escolar lo que hace, como cualquier situación de violencia, es horadar mucho ese vínculo, con lo cual, pues, o bien vamos a tener una confianza, no tanto confianza como una dependencia excesiva en agradar, en huir del conflicto, o bien una dinámica evitativa, ¿no?, que nos va a hacer ser muy conscientes de que la violencia puede expresarse, ¿no?, en cualquier momento. Con lo cual hay una falta de confianza tremenda. Y luego, en el día a día, esto se traduce, pues, personas muy brillantes y con mucho potencial que en casos de acoso sostenido pueden suponer cosas como, pues, que dejan la escolarización, Que incluso décadas después tienen una dificultad muy grande para expresarse en entornos que consideran que pueden suponer para ellos un riesgo. Pues mira, por ejemplo, hace un par de semanas yo estuve trabajando con un chico que, aunque había abandonado el instituto, retomaba los estudios ya bueno, pues en un FP de estos de grado superior, ¿no? Y trabajamos juntos la exposición grupal a la que se tenía que exponer, valga la redundancia, para hablar, pues, de un tema, ¿no?, que tenía que trabajar, además en un ámbito en el que está a gusto, de un tema que le gusta, ¿no? Pero se activa, que esto tiene mucho que ver también con la experiencia de trauma, se activan esas vivencias. Entonces, cuando tengo que volver a exponerme a una situación así, ¡fum!, vuelvo otra vez ahí, ¿no? Y bueno, esto al final es un poco lo que le pasaba, ¿no?, a lo que cuenta el cuento, ¿no? Esta identidad que queda marcada, ¿no?, y que al final te hace sentir una creencia negativa sobre ti. Es como no valgo, no merezco, mejor no me expreso, ¿no? Sí, efectivamente, gracias. Sí, pasábame a min antes que eu non comprendía moi ben o que era o trauma, no? Que igual me podían decir: "Pois eu creo que tú tes traumas", pero non cando escoitas esa palabra creo que moita xente non sabe exactamente que significa. Así que, como unha definición corta, que sería o trauma? A ver, el trauma, uf, claro, es que este es un temazo brutal, porque al final el sesgo, a mí me interesa muchísimo todo lo que tiene que ver con el contexto de trauma y al final soy muy consciente de que hay un trauma que viene de esa violencia repetida en la que toda nuestra neurofisiología se ve afectada y, por otro, tenemos el hecho de vivir en la sociedad, es decir, una sociedad como la nuestra, que es tremendamente disfuncional, es decir, el simple hecho de sostener, y desde luego si atendemos a las situaciones en las que además hay un cerebro neurodivergente, con más razón, porque además es que el simple hecho de estar en este contexto ya supone una, aunque solo sea la nocicepción, ¿no?, que es esta, cómo yo percibo el mundo a mi alrededor. Pero el día a día ya supone una experiencia de trauma. ¿Cómo define el trauma o cómo definen el trauma los enfoques terapéuticos que a mí me parecen interesantes? Que obviamente, quiero decir, esto me parece que el enfoque terapéutico que yo sigo es el más adecuado en este sentido, pero hay muchos otros enfoques teóricos. En este sentido, el trauma es entendido como no lo que ha ocurrido, sino cómo el organismo, el individuo ha vivido eso que ha ocurrido. Es decir, el impacto que eso que ha ocurrido ha generado en mí. Es como esa herida que ha quedado en mí, ¿no? Que hay un médico canadiense, bueno, húngaro, pero afincado en Canadá, que se llama Gabor Maté, que habla mucho de esto, ¿no? Él dice que es como esa grieta, esa herida por donde nosotros tenemos la oportunidad de introducir una luz, ¿no? Y desde el EMDR, al final, y hay muchos autores que un poco la neurociencia lo corrobora, ¿no?, lo que sostiene es que una experiencia con un alto impacto emocional, con una vivencia emocional intensa, que tiene que ver con el miedo, que tiene que ver con la vergüenza, que tiene que ver con la humillación, vivida de manera sostenida y una etapa sobre todo temprana, genera una respuesta a nivel neurofisiológico mediada por, entre otras cosas, el cortisol, que condiciona nuestra idea de nuestra identidad, como comentaba antes, y nuestra respuesta o nuestra manera de estar en el mundo, ¿no? Entonces, un poco. Sí, porque si no me voy a enrollar mucho, que me conozco. Entonces, así, a modo de resumen. Gustoume que mencionaras a Gabor Mate, porque eu tamén o teño lido moito. Vale, poñémonos no caso de que detectamos ese acoso tarde, pero aún estamos na adolescencia, non? Porque claro, a adolescencia moitas veces é unha situación que decimos, pois simplemente chegan os 12, 13, 14 anos e esta persona xa vai ser insoportable, porque é o que entendemos por adolescencia, pero igual o que está mostrando esas Esos signos que comentabas ti antes. Entonces, eu pregúntome, no, que ferramentas necesita ter unha persona adolescente para poder superar ese trauma que sufriu previamente? Bueno, ahí, mira, ahí la ciencia lo deja muy claro. De hecho, hay un metaanálisis, que son estos estudios que hacen una recopilación de la evidencia disponible con una revisión crítica, digamos, y ahí lo tienen claro. Lo más importante es establecer un vínculo seguro, o sea, es la seguridad y la estabilidad en el vínculo, lo que más claro, ¿no? La presencia de un adulto disponible o de un profesional coherente, constante, ¿no? Que valide, que no minimice, ¿no? Que permita. Luego, como tú bien decías, Siria, la regulación emocional, este es otro ámbito, y de hecho a mí me parece fundamental. Y en terapia, yo el primer día ya me dedico a utilizar herramientas de regulación emocional, porque tengo muy claro que el sistema nervioso autónomo al final nos invita a dar una respuesta que es autónoma, irracional e involuntaria. Y esto siempre lo comento, ¿no? En las sesiones y en las personas a las que acompaño. Y muchas de las respuestas que hacemos son así, quiero decirte, no las podemos evitar, ¿no? Tienen que ver con esa identidad que ha quedado marcada por una respuesta que en realidad no soy yo, ¿no? Entonces, ¿cómo nos regulamos emocionalmente? Pues trabajando todo tipo de estrategias y herramientas que nos ayuden a conectar con el sistema parasimpático. La respiración, por supuesto, es la básica, esta la conocemos desde siempre. En el contexto del EMDR, que es el enfoque terapéutico con el que yo trabajo, pues hay distintas herramientas, está el lugar seguro, trabajamos también el contenedor. Al final, lo que pretenden es utilizar por medio del reprocesamiento o la desensibilización fórmulas que nos ayuden a conectar con esa esencia de quienes somos, ¿no? Con ese sistema nervioso que es el parasimpático, que nos ayuda a conectar y a no estar en modo lucha-huida, que es ese modo supervivencia que se nos activa filogenéticamente desde hace más de 100.000 años, que seguimos respondiendo de la misma manera, pero que ahora mismo, pues cuando ya ese acoso puede ser acompañado, ya no es necesaria esa respuesta, ¿no? Pues es desaprender, ir y aprender o ayudar a que el organismo, igual que cuando tenemos una herida, y ahí hago referencia un poco, ¿no?, a cuando en enfermería teníamos esas heridas que poníamos un apósito para que hubiera una cicatrización que el propio organismo realiza, pues esto igual. Es decir, buscamos encontrar una forma de que el propio organismo, la propia naturaleza que busca siempre el equilibrio, nos ayude a reparar. Sí, o da respiración é Ya. Bueno, la meditación, ¿eh? Mira, la meditación a mí me parece también una herramienta, el mindfulness a mí me parece una herramienta. Bueno, que ao fin e ao cabo calquera tipo de actividad o cualquier actividad meditativa, efectivamente, sí. Vale, falabas de esas reaccións impulsivas que, pois, aprendimos, entonces temos que cousas, algún exemplo así de reaccións que podemos atopar en persoas atascadas nesa fase de trauma antes de? Bueno, aquí también hay que entender que es como una respuesta muy razonable en alguien que tiene un sistema de defensa activado. O sea, al final el sistema nervioso está en un rango que llamamos una ventana de tolerancia, con lo cual puede haber o nos salimos por arriba o nos salimos por abajo. Paradójicamente también lo contrario. Es decir, o podemos estar hiperactivados, fu, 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 por encima, o también nos aplanamos, que es cuando entramos en dinámicas que se llaman de disociación, ¿no? Que parece que estamos congelados, bloqueados, embotados, que esto es muy importante también que lo entiendan las personas que han sufrido experiencias de violencia y de acoso, que es lo que es. Que nos pasa, nos puede pasar esto, es decir, entramos como en un estado de shock. Hay un autor que se llama Porges que habla de que en las ramas del nervio vago, en la parte que regula el parasimpático, hay una respuesta que aparece en los mamíferos también, que es la de congelación. Como cuando los animales es que no os veo bien lejos. Ay, no. Como cuando los animales Huyen de un depredador y se hacen los muertos. Fijaros qué bien se hacen los muertos, que viene el león, que solo se come un animal vivo, y pasa de largo. O sea, eso quiere decir que ese animal ha sido capaz de quedarse en una situación de freeze, que llaman los ingleses, ¿no?, de congelamiento, para sobrevivir. Bueno, pues ese mecanismo también lo tenemos nosotros, con lo cual se pueden dar todo ese rango de respuestas, pero normalmente lo que va a ocurrir es, y soy breve, rápido, que lo tengo aquí apuntado además, evitamos todo lo que tenga que ver con esa experiencia, es decir, conversaciones, lugares, hay una dinámica evitativa que nos condiciona mogollón. Luego hay una hipervigilancia, es decir, estoy atenta a las respuestas de todo, miro las respuestas, veo cómo me miran, estoy alerta. Luego puedo tener reacciones de impulsividad, irritabilidad sin saber muy bien por qué, explosiones violentas, momentos de alarma. La verdad es que estoy poniendo un cuadro, estoy escuchándome. Madre mía. Me puedo desconectar, pero es que es la realidad. También me puedo desconectar, que es esto de lo que hablaba ahora hace un minuto, reexperimentar, que son los famosos flashbacks que seguro que habéis oído hablar cuando hablamos de estrés postraumático, los veteranos de guerra, lo que sale en las películas, los marines, ¿no? Todas estas experiencias repetidas, esto es muy típico del trauma y esto ocurre también en acoso, quiero decir, nos llega una y otra vez la experiencia, pero fijaros, nos llega a veces a modo incluso en pesadilla, pero nosotros la evitamos, con lo cual hay una dualidad y es como una lucha interna. Queremos escapar de eso y, por otro lado, nos viene una y otra vez en modo de flashback, que además son muy vívidos, ¿no? Cuando trabajamos en EMDR, esto a veces, claro, resignificamos la experiencia y la reprocesamos desde ahí. Y es como, bueno, muy impactante también, ¿no?, la manera de vivirla. Y luego también vamos a encontrarnos con que hay una necesidad de complacer, un excesivo, a lo mejor, perfeccionismo, lo que decía antes, ¿no? Nunca nada es suficiente para que yo pueda hacer las cosas como los demás esperan, en fin, un pouco. Ya. Sí. O dos flashbacks, por si non oíreis falar nunca delo, aparte dos flashbacks típicos eses, tamén están os flashbacks emocionais, que ao mellor, porque moitas veces imaginámonos como que hai que ver cousas que non están aí para ter un flashback, pero non é necesario, é só se o experimentas, como decías, xa abonda. Vale, e a última preguntiña que tiña preparada era que, como acompañantes, que se pode facer cando sabes que unha persona que che preocupa está pasando por esa situación e ves esos signos, e que podes facer? Bueno, aquí, como os comentaba antes, aquí también la ciencia lo deja clarísimo. Un adulto que escucha, que valida y que acompaña puede cambiar por completo la trayectoria emocional de un niño o de una niña víctima de acoso. Y aquí, mira, aquí me gustaría hacer hincapié en una cosa: que la experiencia del trauma, desde el enfoque del apego, no es solo lo que ha ocurrido, como os decía antes, sino también el hecho de que se ha vivido en soledad, que yo creo que antes no lo comenté. En verdad, lo que define la experiencia de trauma es que ha sido vivida en soledad. Cuando yo tengo un referente al que acudo y al que le puedo decir: "Mamá, me ha pasado esto", y hay una escucha que valida, ahora explicaré un poco qué es eso, la experiencia de trauma cambia radicalmente, porque en realidad lo que desde el punto de vista del apego más importante es para un individuo humano, teniendo en cuenta que los niños, ya sabéis, y las niñas, nacemos de pequeños, tenemos una dependencia muy alta de nuestros progenitores y para nuestra supervivencia son ellos. Si a una gacela y a un niño lo colocas delante de su madre o de un león, una gacela se pira rápidamente, pero un niño va directo a su madre, da igual que esté el león, da igual que haya un depredador cerca. Es decir, esto que nos explica que ese vínculo para nosotros es fundamental. Si ese vínculo es seguro y está presente, coherente y constante, esto va a suponer una reparación importante. Y ahí hay varias cosas. Por un lado está esa validación de la que hablamos. Validar es acompañar. Esas palabras de "hay que pasar página", esto que hay un psiquiatra que habla mucho de esto, pasar páginas solo se pasan en los libros. Ya lo pasa, ya lo superarás, ya pasó. No, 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 no. No se pasa página, se acompaña, se está ahí, se valida, no se minimiza, ¿no? Eso es validar, quiero decir, pues lo que viviste es serio, entiendo que te duela, gracias por contármelo, ¿no? Eso es validar. No arregla el problema, obviamente, porque lo que pasó ha pasado, pero por suerte, como dice Gabor Maté, podemos incidir y reparar lo que eso que ha pasado ha provocado en mí, ¿no? Y lo que desde luego sí repara es la soledad, ¿no? Evitar minimizar, que es lo que comentaba ahora, esa presencia constante y también la estructura y los límites seguros, ¿no? Los niños y las niñas que han tenido experiencias de trauma necesitan saber con claridad qué puedo esperar, qué va a pasar, quién me protege, ¿no? Una estructura que les dé un poco de orden, ¿no? Y, por supuesto, buscar apoyo profesional cuando sea necesario. Cuanto antes, mejor. Sí. Vale, ahora como dixeche da soledad, é dicir, é importante que é validar, ¿no? Moitas veces, cando somos nenos, bueno, vou soltar aquí unha bomba. Perdón, Lucía. Eu non sufrín acoso escolar, pero sí que sufrín acoso sexual, podría decirse, ¿no? Entonces, eu pa mí un acoso era algo como moi grande, era unha palabra moi grande, ¿no? E eu dicía: "No, eu non tuve en isto, así non me pasou nada grave", ¿no? Hasta que un día, Silvia tamén, a miña psicóloga, lle digo: "Un profesor tocou as tetas". E claro, dice: "Pero, a ver, vamos a hablar esto". E cando empezamos a falarlo e me dice: "Eso non está ben, Andrea", e eu: "Xa, pero non chegou a nada máis". Dice: "Pero isto non é, o sea, vamos falar de isto, que é o que tú crees, isto non é correcto". Al decirlle a unha persona, al non sentirte sola, al que esa persona che diga: "Isto non está ben, isto que che fixo esta persona non é correcto, tía que haber respetado el teu espacio vital", este tipo de cousas, moitas veces, si lo sufrimos, non somos conscientes de que está mal, de que isto non é correcto, non? Entonces, dices a unha persona, esa persona dache esa validación, dalle a importancia que ten, dalle esa mao, por decirlo así, e cambia el punto de vista de todo, ¿no? E é o que pasa tamén un pouco el libro, seña el acoso que seña, ou seña o que hayamos sufrido, esa paloma estaba sola e naide lle axudaba hasta que chegou un gato e unha nena e a base de cierta distancia, o sea, como pouco a pouco, porque non vai ser así chegar e "Venga, contame el teu trauma, que é o que che preocupa?". No, non é así, é dicir, hai que ir pouco a pouco, deixando, pois, que a persona se acerque, ¿no? E iso tamén pasa nel libro. Así que gracias tamén por nombrar esa soledad e por facer a veces De hecho, alusiones. Si me dejas, ya sé que me enrollo un poco, pero me viene hablando de lo preciosa que es la literatura, ¿no? Para ayudarnos un poquito en esto. A mí ahora, mientras hablabas de esto, me vino a la mente la escena del Principito en la que se acerca al zorrito. ¿Os dais cuenta que hay un momento en el Principito que va, ve al zorrito y el zorrito le dice: "No, tú no te puedes acercar a mí, necesitas domesticarme"? Y entonces el Principito le pregunta: "¿Qué es eso? ¿Cómo se domestica?". Dice: "Pues mira, tienes que venir, primero te pones allí en aquel árbol, vienes un día, me miras de reojo, al día siguiente te acercas un poco más". De esa manera, me gusta expresarlo así, porque es de esa manera, esa es la manera en la que tenemos que acercarnos a esa parte herida que está ahí, con mimo, con consistencia, con amor. Al final, yo no entiendo otra manera de reparar, ni siquiera en el ámbito terapéutico, que sea diferente al amor. Quiero decir, siempre lo digo que la vida crece hasta debajo de las piedras, que es como hasta debajo del asfalto salen las hierbitas, y esta es o sea, la capacidad que tenemos como seres humanos de buscar el equilibrio y de sanar. Y desde luego, como seres sociales que somos, hacerlo en un contexto de vínculo y de acompañamiento es la única manera. Es que es lo bonito, ¿no? Que, y ya no hablo más, pero como sí que me gustaría decir que es bonito que esta experiencia de acoso y esta experiencia de violencia supone un impacto en lo vincular, pero también se repara desde lo vincular, ¿no? Entonces, bueno. Pois moitas gracias, chicas. A vosotras. Gracias por a vosa superaportación e cerramos. Andrea, perdón. Yo quería hacer un apunte, si no os importa. Bueno, daros la enhorabuena, sobre todo por la presentación de este libro, un libro que trata un tema que cada vez nos preocupa más, que es el tema del acoso. Sobre todo porque cada vez más niños, estamos viendo, cuando tenemos reuniones con las AMPAs, cada vez más niños sufren acoso escolar. Un acoso escolar que, como bien decíais, no solo queda ahora en el colegio, sino que a través de las redes sociales sigue machacándose a los niños en las casas con esto. Bueno, solo deciros que hace unas semanas desde el Ayuntamiento de Ribadeo pues tuvimos una reunión con profesores de todos los centros educativos en el que se presentó el programa KIVA, no sé si os suena, que es un programa que trata el bullying y el acoso escolar, pero que no se enfoca solo en la persona, en el acosador y en la víctima, sino que también se enfoca en los espectadores, que son también una parte muy importante. Este programa nace en Finlandia y está demostrado que mejora la convivencia. Es un programa que ya estamos, es una propuesta del Ayuntamiento de Ribadeo para todos los colegios del Ribadeo, desde primaria, la coger primaria, y la ESO es un tema que nos preocupa mucho, sobre todo por lo que digo, porque estamos viendo que el acoso es un tema que cada vez sigue creciendo, ¿no? Entonces, este proyecto, que tenemos mucho interés en que siga, pues ya estamos arrancando en él en los centros, pues con actividades diversas, con cuestionarios, iniciativas, sobre todo con mucha dinámica y tutorías, y seguiremos trabajando en él. Incluso queremos hacer una actuación grupal con todos los centros, porque me parece que es un tema que hay que abordar, pero ya, porque hay muchos niños que están pasándolo muy mal. No, iba a decir, Lucía, tes que meter ahora a punta de "e con este libro seguro que axudamos máis". Por eso mismo, es que este libro parece un tema. Sí, a ver, o libro non é solo para a casa, tamén é para os colexios. Exactamente, es que por eso lo digo. Que Porque desde me os parece un libro centros muy interesante, sobre todo, supongo que estará para los niños pequeños, para los más así, que empiecen ya a ver la problemática que hay. É un libro que ten moitas lecturas. Ten moitos detalles, entonces tamén, pois depende da edad, pois van poder ir sacando máis cousas e demás, sí. E como, bueno, despois entraremos na parte estética e xa acabamos, pero que hai cousas tamén que pos adultos son moi bonito verlas. Bueno, que hai cousas que pos adultos, sobre todo os de que somos de por aquí cerca, vai ser moi bonito verlo e a veces igual simplemente lo queres pa reflejar: "Oye, mira, que esto era así". Bueno, xa vos lo contaremos ahora que vamos á parte estética. Gracias. Yo creo que la educación, la primera educación es en casa. Después en el colegio podrán, pero la primera educación yo creo que es en la casa. No sé si estáis de acuerdo, pero Non sei si Iria quere dicir algo máis nun minutiño antes de despedirnos. Nada, eu sí que conocía ese proxecto, vino, sí, vino recientemente, parece que vai estar ben, non? Nada, eu por último quería facer alusión ao libro tamén que estamos presentando, porque a imaxe da pombiña pois recórdanos algo importante, é que un neno pode sentirse pequeno, distinto ou incluso atrapado, pero iso non significa que non teña valor nin capacidade. O acoso escolar ao final non se resolve pedíndolle ao neno que ignore o que está pasando ou que se adapte á situación, sino que se resolve, como decía a compañeira, pois acompañando, intervindo cedo e activando os recursos que existen. Entón, se o facemos ben, evitamos que un neno quede no faiado, non? Nese faiado, nun lugar onde nunca debería estar, e permitimoslle recuperar a confianza e seguridade. Entón, por último, moitas grazas, enhoraboa por este proxecto, que seguro que axuda a moitos nenos e nenas e sae adiante. Moitas gracias. E para agradecervos que viñerais aquí a colaborar con esta charla, pois quero agasallarvos o libro, o último libro, que este sí que está publicado, é dedicado para vos. Muchas gracias. Moitas gracias por apoiarnos. Vale. Nada, gustaríanos acabar un pouco, porque, bueno, está toda a parte do que está escrito, do poema que escoitastes, que si temos tempo nos apetece igual o podemos repetir en castelán, xa veremos, pero tamén está todo o que aporta o debuxo de Andrea, os detalles. Detalles que, claro, podedes ir a unha librería e encontrar un montón de libros de nenos, pero estarán traducidos incluso ao galego, pero quizáis non teñen. Claro, os debuxos non se traducen. Hai un montón de detalles aquí, por exemplo, hai que era un calendario que trae o panadeiro do ano catapún no faiado, non? Hai un montón de cousas que nos olvidamos que non estamos reflexados na cultura que nos chega, non? E entonces, bueno, todos estos detalles pareceronos moi importantes á hora de transmitir a información que hai aquí tamén aos nenos e nenas, porque aprenden a base de ver as cousas. E foi unha razón de pedirvos axuda para levar o proxecto a cabo, porque solamente con o texto, solamente recitando non sería o mismo, non? Entonces, moi rapidamente, teño cuatro preguntiñas para vos sobre esta outra parte, non? Xa non tanto como que di, senón como di a través da imaxe, non? Entonces, xa que fuches a ilustradora, Andrea, como fuche empezando a decir, vale, isto é o que estamos dicindo, pero como decimos con imaxes, con debuxos? A ver, cuando tú, por exemplo, decides facer un dibujo, unha ilustración, ¿no? Bueno, no meu caso, o primeiro que intentaba era que reflejar o que había na mente de Lucía. O primeiro que lle preguntei é: "Lucía, tú cando estás imaginando isto, cando escribiche isto, que imaginabas? Imaginabas colores, veías formas?" Porque cada un de nosotros ten unha mente distinta, non? Entón hai xente que ve frases, hai xente que ve números, hai xente que ve colores. Entón Lucía sí que me dixo: "Vexo estos colores, vexo rojo, vexo negro", porque había, al principio del libro hai unha sensación de, pois eso, de tristeza, de soledad, de agobio, non? E según vai pasando o libro, esa sensación vai cambiando. Entón o libro empeza oscuro, vai habendo un cambio de colores e ao final pois hai un final feliz e ese final feliz ten colores, non? E despois hai algo que creo moi importante, o que justo estabas dicindo tú, José, que é unha vez mo dixo Lucía, decíame: "Vale, aquí hai escritos en galego, vamos poder comprar un libro en galego, en asturiano, seguro que hai traducciones, pero o problema é que esas traducciones, esa persona que escribiu o libro igual non era de Galicia, igual non era de Asturias, igual non era da nosa zona, no? Por lo tanto, a nosa cultura non se ve reflejada. Por eso quixemos facer o sea, moitos detalles, no? Entonces, por exemplo, o libro sucede ao principio nun faiado, un desván, que seguro que por aquí todos temos bueno, nas casas de Galicia, nas casas das aldeas, nas casas de Asturias, no? Entón, nese faiado, o típico que solemos ter nas casas das aldeas suele ser o típico almanaque que che trae o panadeiro ou que está todo o mundo ahora dicindo: "A ver se me chega o almanaque, que quero do panadeiro, do carniceiro", destos que son largos, que apuntas aí cando fixeche o cambio de aceite, da freidora, que apuntas cando che toca facer, pois, o cambio de rodas, no? Hai detalles como decía Lucía, hai unha cunca, no? No libro hai unha cunca. E digo eu: "Lucía, como te estás imaginando ese plato, no?" E dicía: "Eu imagino o típico plato de arcopal blanco con as típicas floreciñas en azul e gris". Bueno, cando vexades, seguro que vos acordades e seguro que na casa das vosas abuelas hai ese plato, no? Ou nas vosas casas. E hai un montón de detalles que un deles dos que máis me gusta, que reflejan a nosa cultura, que é os aros da Fonsagrada. E os pendientes dos aros da Fonsagrada, seguro que moitos los conocedes, e se non outros veredes o dibujo e decides: "Ah, eses son os aros que tiña a miña abola, eses son os aros que tiña a miña bisabola", non? Que son característicos desta zona, non? Entón, todo eso é a cultura galega que estamos querendo decir. É que entre Lucía e eu fomos dicindo: "Venga, este detalle, este outro detalle", e quixemos ir reflejando. Tamén os personajes, no? Porque son personajes bastante diferentes, bastante bueno, que non son os típicos personajes que especialmente incluso de animales que sueles encontrar nun libro. Paréceche que esta cultura que nos estás a falar tamén fíxoche dibuixalos dunha maneira, doutra, como están vestidos, decías os aros. Sí, o sea, decir, eu, como nunca fixera un libro en galego, o que máis me gustou de unha cousa que me dixo Lucía é dicirme: "Eu non escribo en galego", obviamente é o que fala, no? É a súa lengua materna. Dice: "Pero non escribo en galego porque sí, escribo en galego porque é unha lengua minoritaria e si a xente que somos de aquí non a falamos, non escribimos en galego, si nosotros non representamos a nosa cultura, que non vai facer, non?" Entonces, esas cousas que íbamos falando mentras íbamos facendo o libro, mentras íbamos diseñando os personajes, foi o que me fixo dicir: "Vamos mirar estos detalles, vamos poñerlle". O sea, cando dibujei a primeira vez a Vida, que é a protagonista, dibujeila con unhas faldas e digo: "No, aquí non andamos con faldas, aquí utilizamos moito pantalón de pana porque fai frío. Aquí utilizamos pois a típica chaqueta, como unha mantilla moitas veces por a casa porque fai frío, esa mantilla igual xa fixo tua avola, tua madre". E esas características, por decirlo así, quixemos representalas adrede pa decir: "Está representada a nosa cultura". Hasta, miña mai vai me matar ahora, pero miña irmá xa se está rindo, pero no libro aparece a típica tira amarilla de moscas que temos nas aldeas, que está chea de moscas, que tua madre sácala correndo antes de que veña o teu mozo pa que non vexa a tira, como se na casa do meu mozo non houbera a tira das moscas, sabes? Entón, esas cousas son características nosas e son cousas pois que tan ben, no? É dicir, como nos calentamos aquí? Pois cunha cociña de leña, noutros lados decía unha amiga miña, cando foi pa Huelva non sabían como calentarse, porque en Canarias non se calentan de ninguna maneira, que xa calenta o sol. Entonces, que bonito é ver un libro que enseña unha cocina de leña, non? Que bonito é ver a nosa cultura reflejada e que non se perda. Moi bonito. Que bonito lo digo todo, eh? Bueno, para ir acabando, antes de que se nos vaya todo o mundo, nada, solo porque nos contaba Andrea que compartiche moito, Lucía, o que tiñas na cabeza. Como foi para ti compartir toda esta vivencia, toda esta maneira que tes de ver as cousas, que quizás era bastante distinta como o entendía Andrea, non? Foi bastante complicado porque non era consciente de canto imaginaba. Eu cando me empeza a facer todas estas preguntas de que ves, eu digo: "Como que vexo? Non ves tú o mismo? Non caíra neso". E fíxome poñerme a dibujar eu así o tema dos colores e eso foi porque me puxen a pintar eu na casa mal, pero facendo eu e tal para intentar transmitir no? E dinme conta de que había moitas cousas eso que non eran obvias. Foi complicado así de primeiras, pero foi unha experiencia pois moi moi agradable. E sobre todo eso de non solo sacar o que imaginaba, sino tamén crear incluso máis o mundo do que comezou con o poema, pois aumentalo e tal, gustoume moito. Que pretensión tes con esta ampliación deste mundo, con esta Pois, con todo isto que estades a añadir? Pois precisamente que igual que me costaba comunicarlo a Andrea, pois tamén son consciente de que para poder falar isto con os nenos, o que é o apoio visual, pois é bastante importante. E despois que os pedagogos sempre din que unha historia ou un conto non é para lelo unha vez e xa está, é para algo que tú, sabes, sendo además, se aproveitas como unha ferramenta de tratar un tema complicado, pois é algo que tú vas a ler moitas veces, a ter aí, sabes, pois igual non todas as noites, pero unha vez á semana, pois poder facer algo moi completo que permita realmente chegar esa mensaxe tan lonxe como sexa posible. Moi ben. Moi ben, pois xa para E que, sobre todo, eso, a comunicación entre os pais e os fillos, que é algo que non temos ejercitado. E con esta obra pareceche que pode ser un vehículo para Claro, sí. Un apoio. Un apoio, exacto. É dicir, perdón, que cada vez que se vaya leendo vamos ir vendo cousas diferentes. Igual al principio, a primeira vez que lees un libro cun neno, pois leslo, enténdeslo, ves as imágenes así como a modo general, pero a siguiente vez que lo lees, fíjaste noutros detalles. E de repente, pois, vaste fijando, pois eso, que se as paredes son máis gordas porque son paredes de casa da antigua, que de repente ves o almanaque, que de repente ves as botellas de gaseosa da Pitusa ou de eso típico, no? Entonces, Ao releer varias veces, o significado para os nenos pode ser distinto, pode ir entrándolles cada vez máis de diferentes maneras e poden ir fijándose nun montón de detalles que hai alrededor e eso pode dar lugar a máis comunicación tamén entre os pais e os fillos, non? Se tú enseñas algo que tú viviche como padre e lle dices: "Isto tiña a tua abuela, isto tiña o teu parente, ou isto está na casa de que enseña", non? Sigues tendo máis comunicación con esos nenos. E inciso. No, genial. Eu bueno, cambiei a diapositiva ahora por reiterar a necesidade que temos de chegar a un mínimo para poder imprimir o libro. Puxen aí a principios da mañá a xente que había participado. Bueno, como xa dixen antes, según o que participedes, tamén podedes aparecer nos agradecementos do libro. E, bueno, esperamos que con esta presentación, tanto pola parte da importancia do tema que se fala, como como se dice, vos parecese un proxecto interesante que apoiar e compartir. Non sei se tedes algunha pregunta, porque levamos un montón de tempo falando, pero aí todos portándovos moi ben. Hai algo que vos chamara a atención ou queráis remarcar ou non? Bueno, no, eu son a que falo máis aquí, parece ser. Pero eu que quero que quede claro é: o libro non está impreso. O que buscamos é que se compre o libro xa online, por decirlo así, mediante esta plataforma, para despois, con ese diñeiro, poder imprimilo. Vosotros comprádeslo. E despois, se polo que sea non se imprime, é dicir, se non chegamos a ese mínimo que necesitamos, devólvesevos os cartos. Outra parte importante é que Hacienda desgrava. Sí, claro. Porque Isto é unha donación. Isto conta como unha donación. Claro, entonces realmente se vas a comprar un libro nada máis, pues igual te interesa máis ou menos, pero bueno, si eres unha institución, un colexio, unha ludoteca ou que sea, hai a opción de comprar 20 libros con un desconto e además hasta, non sei se dicía un 80% según a situación de cada un se pode desgravar. Entonces tamén esa parte interesante e a nos viríanos genial. Claro, nosotros venos moi ben que señan donaciones, por decirlo así, o sea, donaciones que Goteo lo considere donaciones ou o Estado de España, non sei como chamar. Entonces, eso que desgrava, que o podedes comprar, si non chegáramos ao mínimo, devolveríase vos os cartos, e que a idea obviamente pois, é pois, poder lograrlo, poder imprimirlo, que lo tuverais nas vosas casas e poder darlle a máxima difusión posible. Por eso é tamén este tipo de evento, para buscar pois, que compredes o libro xa, se queredes aparecer en agradecimientos tamén é posible, aportando máis diñeiro, todo eso. Claro, a alternativa é que igual non se podería facer pois, nuns anos. Exacto. É dicir, meus pais preguntábanme: "Andrea, tú cobrache?" E digo eu: "A ver, eu cobrei, pero cobrei dos seus aforros". Entón a idea é, polo menos, que non teñan pérdidas, o sea, que Lucía non siga escribindo por amor al arte 100%, no? E que vosotros non teñades pérdidas. É que se poda seguir facendo cultura e que se poda facer dictada por a xente que ten os cuartos, sino que a xente Hai máis poemas, Lucía pode seguir facendo poemas, pero polo menos que se podan facer cousas de aquí. Hai unha pomba negra no pico do faiado, encerrouse soiña ela por mor dun caxato. Mancouse á esquerda e esqueceu o soñado, ficou días con pena sen saber amañalo. Pobre a pomba aquela que alí pasara un ano, dedicada á espera do momento exacto no que abren unha fiestra ou deixan un burato. Escribín este poema para as crianzas que nunca tiveron a oportunidade de ver o fermoso que é o mundo, porque o único que se lles mostrou foi a súa escuridade. Experimentan bullying no colexio ou mesmo na casa, e logo fican amedrentadas ao descoñecer que hai toda unha parte da vida que é maravillosa. Pódeche dar moita ternura, porque, claro, por exemplo, a mí dame muchísima ternura. Non veixo esa tristeza, veixo ternura, sabes? Veixo como ganas de vente que te abrazo e que te cuido, ¿no? E é unha historia, pois eso, que ten un final feliz, sorprende, sobre todo que tú sempre deixas como máis aberto todo. Ilustramos este conto tanto para os pais e as nais como para as crianzas. Nel atoparedes detalles cos que abrir numerosas conversas e tratar temas sinxelos e tamén complicados. En definitiva, é unha ferramenta para construír unha vía de comunicación profunda e duradeira. Moitas gracias por apoiarnos.